Bueno, eu empecé a nadar con 3 anos, vindo a cursillos, despois, cando tiña 10 anos ou así, metíme no salvamento, porque xa antes miña irmán estaba no club que había antes en terceira, gustaba o que facía, ese club desfíxose uns anos e despois quixeron probar con este que está agora. Gustábame máis polo tema de que había pruebas diferentes, con maniquís, flopis, e non era só nadar metros a estilos. Empecé a entrenar en serio porque vía que podía conseguir medallas e baixar tempos, e últimamente conseguí baixar máis os meus tempos e levarme a ser seleccionada coa selección española, que foi este ano mundial a Francia, en Montpellier. Máis que nada centreime en 2 probas, 100 aletas e 100 socorrista. A de 100 aletas foi na que levaba ao principio máis esperanzas, pero non me saliu ben. Só conseguí quedar terceira do mundo, que non está nada mal. Quedei moi contenta, con ganas de seguir esforzándome para seguir conseguindo máis logros. E despois convocaronme tamén para ir a Alemania, a Copa Alemana, que fomos juniors, pero competíamos como absolutos xa, que aí xa non acadei tan bons postos, pero si baixei os meus tempos e era no que me iba a centrar máis que nada, porque sabía que medalla non iba a chegar a conseguir porque eran máis veteranas e todo, pero moi contenta tamén coa experiencia. Seguir entrenando así, intentar quedar o mellor posible nos campeonatos de España. Ir coa selección absoluta é máis complicado porque xa hai xente máis veterana que leva moitos máis anos, pero se se pode, pois mellor. Fago solamente porque me gusta, non por despois ter máis axudas ou non. O solamente ora, ao conseguir esta medalla, tamén me axudou moito porque podo pedir becas e podo pedir axudas como deportista de alto nivel, e daquela xa me dá como máis esperanzas. Anteriormente non foi tan ben como este último, e o único que me sirve para pillar máis ganas é seguir intentando o que me propoña, luchar por ele e conseguir este ano volver a repetir o mínimo mesmo e se pode intentar superarlo. A verdade que o curso pasado, o primeiro de bachiller, non se compara nada con o segundo. Algo complicado é, pero eso non é nada imposible, distribuir os tempos, tempos para estudio, tempos para entrenar, intentar facer as dúas cousas igual de ben que se fixeron hasta ahora, con a organización, todo se... Y cabeza, me imagino, que será lo importante de cualquier deportista que quiera llegar cuanto más alto mejor. Sí, bueno, ter as ideas claras sempre do que queres facer e como queres facer, sobre todo, como queres levar a cabo. Por exemplo, en moitas competicións tens que pensar ben a cales queres ir e da maneira que queres ir, con cabeza, pensando as cousas. É difícil, sobre todo, por temas de traslados, que copas e torneos que non tens, que se realizan en lugares que non tens moi a man. Ainda así, a Federación agradece que dá axudas e intenta poñer vehículos para levarnos a todos xuntos e intentar que gastemos un mínimo, pero comparado con outros deportes, sí que temos que, por exemplo, os pais dos que levamos a cabo este deporte, sí que sacrificaron un pouco máis moitas veces para
para levarnos a donde teamos as competicións. E bueno, sí que me gustaría que por exemplo, como o privilexio que se dá ao fútbol, como é todo o mundo, pois oxalá algún día se lle dera non só a judos, non a todos os deportes, pois unha maior importancia, pero bueno,